E despedimos esta intensa semana de actividade institucional, cultural e política cun pouco máis de música. Non podemos deixar atrás a noite a luz da lúa coa que nos agasallou a banda de música de Chantada. O pasado sábado ofrecían un concerto temático con temas moi escollidos e adaptados do pop rock español dende os anos 70 á actualidade. Caracterizados para a ocasión, os nosos músicos e boa parte do auditorio fixeron da Praza do Cantón un escenario diferente para un concerto diferente.